Desaforada, quizás a palabra sexa desaforada. Hai unha festa desaforada en Ourense hoxe, Diego Freire, increíble, maravilloso. Vayas onde vayas, non sei se estivemos dando unha volta por toda a cidade, nos barrios, desde a Cuña a Santa Teresita, unha festa tola. Hai uns señores pola zona do barrio da Ponte cuns chalecos amarelos que no, eses non están de festa, coméntame o equipo de producción. Gracias, Diego Freire. Eses non están de festa, non sei que están facendo. Pero bueno, aquí hai moitísima xente e todo é unha felicidade Diego Freire. Que? Estás no plató, que fas no plató? Mira que nunca nos pasa isto, equipo, e ten que fallar. Que estás facendo no plató? Perdón, Diego Freire, pero esta semana sabes que foi moi dura. O equipo de Noticias Dispersas estivo traballando intensamente para preparar esta festa. Ademais, o Galicia Escena Pro estou canso e pensei, bueno, aquí amañamos perfectamente porque, por outra banda, a ninguén lle importa que Noticias Dispersas estea de celebración. Os primeiros 1500 días de Noticias Dispersas non lle importan a ninguén en absoluto. Eu ben que o sinto, pero as cousas son así. Despedímonos. Por certo, estás guapísimo esta noite. Notas un brillo na mirada. Ata logo, Diego Freire. Adeus. Cortaste xa? É insoportable, Diego Freire. Sí, que non hai quen aguante, de verdad. Todo o día dando ordes. Claro, tipo, como está no plató que tiña habitualmente, pois veña, ímos para a rúa. Non ten nin idea do que é o reporteirismo. É unha lástima. Un engreído, ademais. Xa, un engreído. E ves que cara ten? Ten unha cara, parece un morto. Que lástima. É que claro, hai cousas que nin con maquillaxe se amañan. Como que non cortastes? Teño moitas ganas de verte en persoa, Diego Freire, e falar contigo un pouquiño.